Furia é un dos libros máis persoais de María Reimóndez, onde a través da súa protagonista, Cecilia, indaga sobre moitas cuestións do noso día a día. Cecilia, logo da morte da súa nai, verase na vicisitude de responder algunhas preguntas como debe continuar cos estudos ou non. Aparecerálle o primeiro amor e con el descubrirá a súa sexualidade. Todo isto adoiado nun ambiente familiar conflictivo, onde a súa única relación ao seu único familiar é a súa avoa. Xuntas construirán unha historia que, de algún xeito, a conectará de novo con súa nai.